non pode estar aquí. A exposición do Basillas está integrada dentro do Plan Proxecto de Paisaxe e Sustentabilidade e é unha iniciativa do equipo de dinamización da lingua galega. Ben, o Plan Proxecto Paisaxe e Sustentabilidade está relacionado coa Consellería de Medio Ambiente. Nos que queríamos era tratar o tema das Illas de Arousa, a illa de Crisí, unha illa grega, e facer unha serie de investigacións sobre a cultura, a historia, a xeografía, etc. Entre varios centros. O noso centro, o IES Clemente, participou activamente o alumnado de primeiro de Dan, o profesor Bruno Vila. Tamén participaron os OIES da Illa de Arousa, o CEIS Estelo Baión de Vilanova e o primeiro ARPAL de Irápetra en Grecia. Unha das actividades foi traballar nun proxecto de twinning para facer esa investigación, para interactuar o alumnado, principalmente en inglés. Outra tarefa, a creación artística, que estamos inaugurando agora. Bueno, como decíamos, entre os objetivos, coñecer mellor as illas de Arousa e Crisí, sensibilizar ao alumnado sobre a importancia da preservación do territorio e da paisaxe, crear páxinas web con imaxes e información recollida polo alumnado. Esa é unha tarefa feita polo alumnado de primeiro de Dan. Estudar a posibilidade de utilizar plantas nativas en xardinaría e deseño de paisaxes, unha actividade realizada polo Centro de FP de Creta, e realizar esta exposición artística. Como vedes, como ides ver, os textos están escritos en galego e en grego, tanto da exposición como do catálogo. Tamén era importante para nós utilizar a lingua galega en todas as actividades relacionadas co proxecto. Esta é unha captura do proxecto de twinning. En esta captura en concreto podedes ver os alumnos de Grecia que están traballando no deseño dun xardín real do IES da Illa de Arousa. Esta é unha das capturas de unha das páxinas realizadas polo alumnado de primeiro de Dan. E a exposición que estamos inaugurando é unha das 36 exposicións simultáneas que se realizan en diferentes cidades do mundo para celebrar a 5ª Semana de Educación Artística UNESCO. O tema xeral das exposicións é arte e xustiza social. Nos quixemos contribuir dunha forma simbólica recollendo donativos. Tedes aí na entrada, na consellería, 2 petos. Se queredes podedes dar un donativo a cambio do catálogo, incluso ao final da exposición levar unha obra en beneficio ou ben de Cáritas Arousa Santiago, que ten un proxecto de recollida de roupa usada, recollida, tratamento e venda de roupa usada que dá emprego a persoas en exclusión social. Ou tamén a favor da Cruz Vermella de Irápetra en Creta, que compra e entrega medicinas a persoas en recursos. Tedes naquel pasillo a exposición... tedes aquí, no hall, a exposición das 20 obras dos docentes participantes de diferentes partes do mundo, de Galiza, Madrid, León, Xaén, A Rioxa, Creta, Colombia, Ecuador, México e Brasil. Unha das artistas está aquí presente, Mar Barral, está detrás do fotógrafo. Se queredes despois en petit comité podedes preguntarle algo sobre a súa obra, que a que tedes en cerámica. E naquel pasillo onde están as obras dos alumnos participantes do CEIS Estelo Baión, do primeiro EPAL de Irápetra, de Creta, e de alumnado do IES de Illa de Arousa. Os obxectivos en concreto desta exposición é o adestramento da creatividade, o uso internacional do galego, porque, como vos decía, o catálogo vai viaxar a varios países do mundo e está escrito en galego e en grego, e o que comentamos sobre
Esquizo social. Vale, axuda simbólica a Cáritas e a Cruz Vermella. E isto todo. Muchas gracias.